como ven tocando me falas, a tarde va a relucir, ven a noite cando te calas, e outra vez vou dormir. Comba Campoy é un dos piares da nova cultura galega. Actriz, guionista e produtora puxo en marcha, xunto a outros recoñecidos profesionais, o proxecto Tintimán Audiovisual. A carreira de Comba Campoy transcorre entre a execución e a investigación cun compromiso constante con o noso territorio, o noso idioma e a nosa historia. O galego é o meu mundo. O galego, como todas as linguas, non é soamente pois, un sistema de signos e de significados, non? Unha estrutura gramatical coas súas regras, etc. Senón que unha lingua é un tesouro que agocha detrás pois, vivencias, sensacións, a maneira de sentir determinadas experiencias, non? Que se comparten as memorias de todo un pobo, non? Toda lingua é un tesouro. E a miña, o meu tesouro é o galego, é o meu mundo, non? Eu sen o galego, pois, sería outra cousa. Grazas a traballar en galego, puiden traballar en Galicia. Puiden quedar aquí e traballar no plano da comunicación, pois, dirixirme a un público galego falante. Eso para min é todo un privilexio, non? Non ter que marchar da casa, sobre todo no ámbito da cultura, onde as cousas son máis difíciles, non ter que marchar para dedicarme ao que me gusta. Tamén, por outra parte, o galego a nivel profesional pois, ábreme a porta a todo un mundo que está aí fora e co que nos podemos comunicar, non? Que é un mundo formado por máis de 250 millóns de falantes que conforma a lusofonía e que non debemos perder de vista. Cunqueiro falaba de mil primaveras máis para o galego. Eu creo que tamén, eu desexo tamén mil primaveras para o galego, pero non para o galego encerrado pois, no andel dunha biblioteca, na vitrina dun museo. Mil, cen primaveras máis para o galego vivo, para o galego como lingua na que os amantes se declaran o seu amor, o galego como a lingua na que traballamos, na que creamos, na que construímos, na que pelexamos, o galego como lingua viva.